un fin de semana de traballiño duro, que o de sacar toda a decoración de Nadal é o que toca, porque claro, puxémonos aí as casas fermosas e agora hai que recoller, xa o Nadal pasou. Eu non me quero imaginar, Espiño, ti moito bailas, home, ti xa os debes de ter recollidos. Eu teño todo recollido, pero claro, este Nadal por Nora Galega encendimos alumiados en máis de 20 vilas e agora imos a unha delas, a Mioteira, porque Iván fomos a acender, pero tamén tenemos que axudar a recoller algo diso. A ver, eu estou vendo agora unha cosa que isto ten que ser ilegal, Rocío, David. Estás escoitando aí o burrito sabanero nesta casa da Mioteira, en San Cibrao das Viñas. O burrito sabanero de Bisbal sonou bastante, pero é que isto xa non pode ser. Isto ten que ser mesmo ilegal. Cati, ve aquí, por favor. Cati, aquí a dona da casa, Cati, non pode ser que a 10 de xaneiro estamos así. É que dame moita pena, non quero pagar. Con moita pena, pero que xa pasou? Nadal, isto hai que pagarlo. Podemos alargar hasta febreiro. Non, de ninguna maneira, non, isto é unha orde, apagamos. Jo. Meu Deus, Non pode ser, veña, fora. Así. É que, a ver, Cati, perdón que me poña así, pero que... A serio, Iván. Pero que, é que xa non son datas, Cati. Bueno, ainda podíamos alargar un pouquiño máis, é que dá moita pena. Está moi triste agora todo sin luz. Botaralo de menos, tú crees? Moito. Falando de moito, moitísima xente pasou por aquí pola Mioteira este ano. A tope, estuvemos, unha cousa, vamos, moi contentos todos. Moi contentos, e decías tú que había ringleiras de coches que non lle vías nin o final. Chegaban hasta os outros pueblos. Bueno, vamos a mirar no interior, porque aquí tamén hai cousas que recoller. Vamos a axudar un pouco a Cati, porque temos aquí toda unha árbore. Bueno, o que hai? O que hai para recoller tamén? Cati, por Dios. Fora dentro. Eu aquí, mira, ainda casi non lle toquei o árbol. Iba a empezar, bueno... Vai collendo algunha boliña xa. Iba a preguntar que canto podedes tardar en recoller todo o que tedes aquí arriba, porque acabamos de ver que a maioría ainda está posto. Un mes, os pouquiños. Traballamos, facemos cousas tamén. Dime, David, non preguntes tanto, dobras piñazo, ponte a recoller. Mira o que vou recoller, David. Aquí o cheque de que Cati foi a ganadora do Nadal Challenge da Televisión de Galicia. Todo este carto invertiuse aquí. Sí, e máis tamén. Toda esta luz, pois tiña que ter un premio. Eso é. Das máis recoñecidas, sodes moitas casas aquí na Mioteira que tedes xa adornos, pero a de Cati eu creo que xa é marca da vila, incluso. Hombre, ahora xa, ganadores do premio, genial. E que tal, como foi esa sensación a hora de recibirlo? Moi ben. Pensando xa en gastar po ano. Recolle, aquí traballa máis el que non los dous xuntos estamos aquí non facendo nada. Faremos, que ainda queda moi. Me contabas que tamén co teu home ten que traer unha grúa para coller todo o que ten por arriba. Sí, porque a tal altura hasta no tellado temos, claro. David, non vou polas bolas, miro para o carto. Tú dirás, as frases que dices son responsabilidade túa. Bueno, Cati, vou quedar por aquí axudándote un pouquiño. Un pequeno, para o ano que ven, tes algo pensado? Un pequeno adianto. Non se pode dicir, é secreto, hai que vir a ver ao pueblo todo. Que haberá moitas novedades. Veña, pues vamos recoller. Ahora sí que quedo recollendo, David, tranquilo. Demos unha próxima, vamos coller aquí unhas boliñas. Que sí, que iban a traballadoriño, non te pega ningunha. Claro que non. Pois nada, chegamos xa a fin da semana. Chega a fin de semana, xa sabedes que hora galega aquí, o que pasa é que hoxe marchamos un pouquico tristes, porque claro, váisenos aquí do plató do hora galega unha persoa que para nós é moi importante, que é Mara. Que nos axudou moitísimo. Mara, vente pa aquí, muller, vente pa aquí, que aí estás un pouco oscura, ven pa aquí, muller. Que sabemos que pasadas mal. É a nosa rexidora, por suposto.